somos galegos e galegas e o que nos dá un lugar propio no mundo. Os galegos sentímonos orgullosos de ter unha lingua milenaria, un glorioso pasado, que por circunstancias políticas entrou nun túnel de silencio forzoso nas primeiras décadas do século XVI, antes de converter en un instrumento de marginación e sufrimento moral e físico de moitas xeracións. O ininterrompido uso oral que dela fixo a xente humilde e o traballo das élites intelectuais que a partir do século XIX souberon rehabilitar fixeron posible salvar o que é o principal elemento de identidade dos galegos e a base esencial da nosa cultura. O traballo de todas estas